Lidia Cao, moi bo día. Bo día. Grazas por estar connosco na nosa galería. Neste apartado sempre imos a tempos remotos, os comezos da traxectoria dos diferentes artistas que están connosco, bueno, artistas ou convidados. En este caso, bueno, sí que non imos moi lonxe porque es moza, pero quería saber cando ves claro que queres adicarte á ilustración. Pois máis que a ilustración, neste caso diría ao muralismo, porque ven un pouco tamén en paralelo. Ajá. Penso que foi no 2017, máis ou menos. No 2018 foi cando se formou máis esa idea, pero xa naceu a idea no 2017. E de onde veu e como se xestou esa idea? Pois veo de que gracias a un festival que hai no, bueno, Deus son de Ordes, aí o pobo de Coruña, e gracias a un festival que fan ali, que ainda siguen facendo, pois fixeron unha especie de masterclass onde eu descubrín o tema do mural. Entón foi aí como amor a primeira vista, digamos. E crees xustamente que crecer ali rodeada de grafitis e de murais, coñecemos o traballo que se fai dende ali, os festis e demais, influe de algún xeito nesa decisión a maiores dese curso, pero Mm. que está rodeada dende sempre algo ten que ver? Claro, para min foi fundamental, porque eu digamos, que sin criarme nese ambiente, pois tampouco sabría moi ben o que é o mural. De feito, eu descubrino ali un pouco. Entón, Ujú. para min sí que foi primordial. Eu, claro, vías que quería ir como máis atrás no tempo para falar Mm. un pouco das túas lembranzas na Escola de Arte, que imagino que tamén teñen que ver no que estás a facer agora, claro. Sí, claro, o tema de cando estudiei aí na Coruña ilustración, sí que foi un antes e un despois. Foi como encamiñándome máis no sector, porque é certo que eu estudiei bacharelato artístico en Santiago, pero aínda non sabía moi ben se quería facer belas artes ou porque non sabía da existencia, digamos, do ciclo de ilustración, que a mí o que realmente me apasiona é o debuxo en sí. Entón, recomendáronme facer primeiro ilustración para que, xa que me gusta moito o debuxo, pois me focalizara neso. E a verdade é que foi un bo acerto. E cando dis na casa, que tal o levan? Porque de primeiras, bueno, nas familias ás veces isto da arte non entra ben. Xa, neste caso tive moita sorte, miña nai sempre me apoiou. É certo que os meus avós ainda lles costaba un pouco saber a que me dedicaba en concreto e tal, pero fíxome moita gracia porque foi saír na televisión galega e para meu avó xa era como validar todo. Xa estaba, Xa pagaba a estaba, pena xa todo o que estaba. pasara, non? Exactamente. E agora cando ven os teus murais pola rúa, que che din? Pois mira, xusto agora no mural de Marineda, Sí? que eu agora, bueno, encontrome en Madrid facendo un proxecto, esta semana ainda me pasaron a miña familia e a miña avoa toda orgullosa ali na miña firma, no do Marineda, así que para min é todo un orgullo, a verdad. Meu avó non lle gusta moito verme subida nas alturas, pero bueno, pouco a pouco xa se O fai. claro, o mundo grúa parecelle Sí, peligreiro, non? sí, sí. Bueno, quería saber tamén, falas de que estás en Madrid, como é ese salto exterior, non? De Ordes para o mundo, saír de Galicia e logo saír de España, porque claro, ti pintaches en Irlanda, en Estados Unidos, en Canadá, en Portugal, en Hong Kong, en Guinea, en moitos sitios xa, Sí. Pois a verdade é que ainda non mo creo. Ás veces pasou tan rápido que ainda teño que asimilalo un pouco no tempo, pero para min é todo... De 5 anos atrás pregúntasme isto e non cho creería, a verdad, de que iba a viaxar tanto e máis por pintar. E que aporta saír ao exterior para alguén que se adica ao muralismo? Pois para min, bueno, en xeral o muralismo e a arte penso que todo o que te empapas das culturas diferentes, da xente diferente, de todo, porque ao final daste conta que tampouco somos tan distintos, pero sí que aprendes un montón de toda a xente. Convives con eles, ao final vas a un sitio onde estás con xente local, non estás, digamos, o efecto turista que ti vas ver o lugar, Ujú. digamos que vas e volves e igual podes non cruzarte ou falar con xente local, pero nos proxectos que nos temos sí que te tes que involucrar moito. Entón, para min, iso é como enriquecedor a nivel, xa non só a nivel artístico, sino a nivel personal e todo. Bueno, é necesario tamén, entendo, saber un pouco do lugar no que vas a intervir para que todo flúa mellor, entendo. Claro, para min é moi importante saber o sitio, porque ao final nos dedicámonos a ir entre medias, non unha semana a pintar algo, pero nos vámonos dese lugar, non somos dali, digamos. E para min sí que é importante que conviva ca xente
do sitio, porque van a convivir con eso todos os días. Entón sí que teño en mente como que se sea moi respetuoso, que convivan ben con el, que o acollan como seu propio. Entón sí que intento preocuparme por esos temas. Ujú. Que sentes cando despois de realizar pois ese mural pasas polo sitio de novo despois de moito tempo? Pois é un sentimento extraño, é como, non sei, como ter, salvando as distancias, non? Pero é como ter fillos, digamos, nun tempo, porque ao final é como a túa criatura ali, que o ve moita xente tamén, moita xente interpreta a súa maneira, cousa que a mí encántame cando igual recibo mensaxes de jolín, vin este mural teu e transmitiume isto, ou recordoume a un familiar que xa non está con nós, non sei, cousas así que a verdad me fan un pouco máis blandiño o corazón. E sentir tamén, Lidia, nese momento que, claro, a xente do teu redor no momento no que voltas non sabe que es ti a autora, non? Estás alí. Dis de xente que está igual como a min mirando e non sabe que eu son. Exacto. Pásame hasta estando chea de pintura recién pintado. Xa me pasa que hai xente que non se cree que o pintei eu. De feito, xusto neste proxecto aquí en Madrid, é verdad que é un edificio bastante alto por dúas caras e demais, e hai xente que ainda baixando eu da grúa sola, ainda me pregunta: "Pero fixéchelo ti?". Como aínda non o cren. E por que será eso? Non sei, eu creo que é un pouco o cúmulo de igual me ven xoven, ven que é un traballo moi duro en tan poucos días, É non que es sei, pode miudiña ao ser. mellor, o traballo é moi Claro, grande. entón pode ser, pois, un cúmulo de cousas. Ajá. E dentro desas intervencións, tes algunha lembranza, algunha anécdota de algún veciño, veciña, de alguén que se aproximara a comentar ou a dicirche algo, a maiores desto que me dis de que non o creen? Algo extrano, non sei Pois que esta pregunta sempre pasa que como tes unha anécdota, teño, pero nunca me acordo, sabes? Entón, pero sí que é certo que teño moito cariño a unha historia que me pasou nun tiniente na Comunidade Valenciana, que foi con unha señora, que normalmente é verdad que é un tipo de comentario que adoitas escoitar de píntame a min, ou píntame a miña nena, ou píntame o escudo do Atleti, ou pinta, sabes, como detalles así. E veo unha señora que me preguntou se podía pintar como unha libélula azul. Eu preguntei, joi, que concreto, non? Que simbolismo? E díxome, bueno, empezoume a falar un pouco da súa vida e contoume que a súa filla morrera de cáncer. Entón, que lle gustaban moito as libélulas e que fora reciente. E vin que a señora era moi maior e debía vivir cerca, entón dixen, mira, non me costa nada facerlle ese detalle e que ela o vexa todos os días. Entón, digamos que ese foi como un vínculo que tuve en especial coa señora. que riquiña, Lidia. E podes vivir disto? De momento, sí. Fácil non é, pero de momento sí. Arañando aí, repañando proxectos, non? Bueno, Sí, é complicado, é complexo, porque ao final o tema artístico sempre é complexo, pero o tema mural tamén estamos moi ligados, porque eu, por exemplo, veño do mundo da ilustración, non veño do mundo do grafiti como tal. ujú. E sí que hai certo que hai moito prexuicio, sabes, de a min chamame grafiteira cando nunca o fun, entendo que tamén é por cultura xeral que é distinto, sabes, é moi complexo distinguilo. Pero sí que ás veces me tratan como se fora pois, unha chavala que quere perder o tempo pintando na rúa. Para min eu tomo como moi profesional porque ao final é un traballo moi duro. E tanto, é que claro, ten Mm. o seu traballo, bueno, é artesanal, non? Outro día, Sí, nesta mesma antena, Aimar Bretos entrevistaba tamén a un muralista e ten moito, dicía el, de obreiro. sí, é que somos albañís artísticos, un pouco. Ujú. Sí, sí. Crees que, por tanto, entendo, non está considerado como debería? Non, para min aínda non. É verdad que compañeiros que xa levan moitos anos atrás aguantaron moito peor, pero aínda a día de hoxe falta moito recoñecemento, moito valor, digamos. Ujú. Imos ao proceso creativo, como o vives, como o fas sempre igual, do mesmo xeito, tes unha rutina imposible porque a túa cabeza non dá para rutinas? Conta, conta. Pois un pouco, non vas mal encamiñada, un pouco. Pois é certo que intento inspirarme absolutamente de todo. Non che sabría decir tampouco unha cousa en concreto, é todo, pois de vivenzas, os viaxes axúdanme moito, pero bueno, é verdad que intento tratar sempre o tema do retrato, sabes, para falar un pouco tamén do íntimo,
un pouco a idea como da Mona Lisa, con esa leve sonrisa, pero que se transmita moito, non? Ao final é unha expresión moi simple, digamos, pero que transmita. Pois intento traballar así, e iso axúdame a conocer diferentes tipos de xente, por exemplo, carácteres distintos, digamos que un pouco. E pois, como tema principal, é verdad que me inspira moito o tema da naturaleza. E o teu estilo, segues na procura dele ou xa atopaches algo? Porque hai moitos nexos, es moi recoñecible, iso que xa está conseguido, non? Pois é certo que teño que admitir que nunca fun buscando un estilo propio, senón que creo que foi saíndo, e dinme conta que cando igual xente me escribía dicíndome: "Jo, xa sei que era teu sen ver a firma", non? E eu dicindo: "Jo, pois que ben", pero é verdad que nunca foi pretendido, entón gústame que sea algo natural. Sí, porque ás veces os artistas estades aí na búsqueda Sí. constante e volvedes vos un pouco tolos con isto, non? Crea, xera ansiedade incluso. É que creo que é antinatural seres artista, porque ao final tes como esa inquietude, sabes, de remover e buscar e se sale isto ou experimentar o outro. Entón, o estilo é certo que eu desde o principio, xa falando con máis artistas e demais, non tiña tampouco presa e se non chegaba, pois que non chegue, pero que salga natural, sabes, como non tiña moita presa por eso. Ujú. Pois conseguido está. Imos bueno, o leitmotiv dicías que a natureza tamén hai Mm. moitísima muller e outra das cousas que che caracteriza é moito poder na mirada, non? Decías esa Mona Lisa. Sí, é certo que o tema das mulleres tamén, pois, o mesmo, é algo que me sale natural, desde pequeniña fixen retrato feminino, empecé co de miña nai e Mm. foi un pouco así, e síntome como máis cómoda, entón non sei se son os rasgos, como que tamén me sale, cando intento facer, por exemplo, tema masculino, salme un pouco andróxeno, entón tamén me gusta ese lado, non sei, un pouco Ujú. así. E a inspiración baseaste ás veces en lendas, outras veces en xente, non? Hai de todo? Sí, hai de todo. Por exemplo, gústame moito a lenda local, sobre todo a galega, que temos un montón de mitoloxía e demais, Mm. pero sí que me gusta moito escoitar historias de moitos sitios e xa chigo, cada detalle conta, porque todo o que non sepas é todo novo. Entón, ven moi ben para refrescar a mente. Por refrescar tamén imos a este último traballo aquí na Coruña, ese mural en Marineda, cando chega o proxecto, como o tomas? Pois a verdade é que sorprendeume moitísimo, porque é certo que polo menos para min non suele ser común pintar como nun centro comercial, sobre todo tan grande, porque é certo que a parede é enorme. E é certo, cando me pasaron a foto dixen: "Joi, carai, sí que é grande", pero cando me reunín con eles alí, foi cando dixen: "Vale, isto é enorme". Entón, sí que foi como un reto de decir: "Jolín, pois sí que", pois ese orgullo tamén que sinto que tamén me chamen de Coruña, que ao final estudiei alí, sabes, empecé alí, digamos, todos os inicios, entón, pois, é especial en todos os sentidos. En este proxecto que se enmarca tamén no Día da Muller, Mm. cando ti tes tanta querencia por reflexela na túa obra, non? Sí, mira, xusto o tema para mí é moi importante o das científicas, porque digamos que somos polos opostos, pero non tanto, porque ao final elas tamén fan arte á súa maneira e para min é un arte increíble, que é o da ciencia. Entón, pois, mesturar esas dúas cousas, pois pareceme máxico. Podes describírnolo para toda a xente que todavía non se achegou ata alí para velo? Pois mira, a ver se me sale. Trátase dunha muller científica que intentei facer así tamén un fondo, digamos, orgánico, que representa o tema mariño tamén de Coruña, que tanto representa, e puxena en contraposición cas cores entre azuis e laranxas, como complementarias. Eu uso moito esas cores polo tema de que me encantan co tema da hora máxica, o tema do atardecer. Entón gústame porque tamén son contrarias e complementarias. Ujú. E quixena reflectar, mirando por un microscopio e que dai salga, digamos, un pouco ese mundo de fantasía, que son as flores e demais, como simboloxía de algo novo, innovador, fresco, que digamos que nos alegra máis a vida, que é o que ao final a investigación para mellorar é o que nos fai.
Falando, xa por ir rematando de investigación, bueno, tamén de futuro e por onde van os derroteros, por traernos a entrevista á actualidade das redes sociais, que ao final, ademais da rúa, que é unha gran galería, as redes tamén o son. Quería Mm. saber, Lidia, como estás vivindo esta corrente de xeración de imaxes con inteligencia artificial, esas hordas de xente reconvertida en obra de Miyazaki. Bueno, Xa, estas cousas que están a pasar. a ver, como creo que é lóxico, pois non estou moi a favor, porque ao final xusto Miyazaki é alguén que leva como unha política moi ecoloxista, cousa que non vai nada da man co tema da IA agora, e tamén quero pensar que é bueno, xa é un director bastante maior, non sei que edad ten, pero bueno, xa ten unha certa bastante edad. Quero pensar que é como estar na túa, digamos, última etapa da vida e ver isto despois de tantas décadas de traballo, pois non creo que sexa moi enriquecedor para el, a verdade. Entón empatizo co sentido de a frustración de facer algo artesanal desde a humanidade dentro do corazón, de repente faz un clic xeras algo que ao final tampouco está ben feito, porque tamén o que nos dedicamos a isto sempre vemos 6 dedos, 4 patas, sabes? É como non está. Faltalle alma, non che sei explicar, pero é como que lle falta alma. Vese moito cando é IA e cando está feito, digamos, humanamente. É un temazo, do xeito no que se está a meter en cousas artísticas, non? Mm. Sí, sí, a ver, eu entendo que tamén é como unha ferramenta máis, que isto vai crecer e demais, Ujú. pero sí que me parece peligroso nese sentido de, ao final, o que decía antes, ¿no? De valorar as cousas, pois neste sentido noto que se perde máis ese valor. E imaxinas que che pasase a ti, como se foras Miyazaki? Pois creo que me sentiría como a él, non o podo asegurar como está él, pero creo que sería, xa che digo, despois de tantos anos, porque xa ten, non sei, cerca, igual me equivoco, pero 90 ou cerca dos 90, non o sei. Pois que ti te dediques a toda unha vida a crear conciencia pois, cos teus mensaxes, ca túa estética e demais, e que agora vivir isto xa de maior, pois non ten que ser Un moi, golpetazo, moi non? ben. No. Claro. Antes de marcharnos e de facer esa pequena enquisa que facemos ou, bueno, esas preguntiñas que facemos ao final, quería pararme un momento na túa firma Mm. para saber máis dela, esas casiñas que pos sempre. Pois bueno, trátase dunha casiña de páxaros, rodeada nun ambiente rural que, como decía antes, é como fonte de inspiración sempre para mí. Eu prefiro máis, aínda que agora este en ambiente teño verde, pero bueno, estou en plena Plaza España, o sea, aínda que sea en plena ciudad, eu sempre vou preferir o rural. Digamos que é como un pequeno guiño para eso. E a casiña de páxaros é porque teño pois, un amor incondicional aos paxariños. E de pequena dibuixaba casiñas pequenas, entón como que gardo esa referencia un pouco. Está guai. Uno todos os conceptos que a día de hoxe me unen e naceu eso. Ujú. Así que agora escoitamos por aí ambiente da Plaza de España en Madrid. Estás Sí, a intervir por ali un novo proxecto? no, xusto estaba en Carabanchel, pero estoume quedando aquí. Ujú. Pronto veremos algo novo de Lidia Cao por ali? Moi pronto, moi pronto. Vale, vale, ben, bueno, pois deixámoste xa, como sempre rematamos e queremos saber, pois, xa que estamos neste eido, un referente no mundo dos murais de Lidia Cao. Pois eu diría, hai moitos, pero eu diría James Jean. Apuntamos. Da ilustración, cambias? É que xusto el fai as dúas cousas moi Vale. ben, encántame, encántame. Ujú. Se Pois podedes botarlle un ollo é increíble. claro, claro, sí, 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 sí. Un libro? Pois un libro, mm, está en italiano, non sei se vou decir ben. Amici per la pelle, de Roger Olmos. Vale. Esquecín preguntarche un lugar da Coruña, aínda, perdón. Ai, pois mira, creo que máis ligado tamén ás vistas e tema naturaleza, creo que o Monte de San Pedro, a zona. Vale, vale. Unha peli? Pois mira, xusto falando de Miyazaki, vou decir El viaje de Chihiro. Vale. Para rematar xa, Lidia, unha canción? Unha canción...
Bueno, estou mindo moito en estranxeiro, tamén che digo, pero porque tamén me gusta moito o artista Stromae, que é belga, e creo que diría, bueno, non se me dá moi ben o francés, entón vou non decir que é o meu mellor enemigo, a canción. Vale, xa buscámonos, non te preocupes. Moitísimas grazas, Lidia Cao, por estar connosco. Nada, graciñas a vos. Un bico forte. Outro.